Non todos os días cúmprense 1000 anos, e senón que llo digan aos veciños de Cerponzóns, que para conmemorar o aniversario da súa parroquia levaron a cabo 2 proxectos. O primeiro, Cerponzóns a 1000, un documental de 41 minutos que recolle diferentes conversas entre os veciños. Que ao final é unha excusa para que veciños e veciñas que non se ven durante un tempo falen entre eles, algunhas situacións moi divertidas que se dan de pura e dura realidade. Ten momentos divertidos, ten momentos nos que se contan lendas e un pouquiño máis históricos, pero ao final non deixa de ser eso, unha homenaxe aos veciños e veciñas de ali en forma de documental de 41 minutos. A Asociación de Veciños O Chedeiro tamén puso en marcha o libro 1000 anos de historia en Cerponzóns, unha obra escrita por Rodrigo Cota e polo seu fillo e coa que se pretende recordar todas as historias que se esconden na parroquia. Aquí se citan todas as persoas que Ana, por exemplo, que son os que a verdade levan anos investigando a historia da súa parroquia, non? Entón, pois o meu traballo máis ben foi recoller todo eso, contextualizar algunhas cousas, escoller, facer unha criba, sobre todo cando había algunha fonte contradictoria, pois tentar ver cal podía ser a máis probable, máis ou menos ese foi o meu traballo. O primeiro documento oficial no que se rexistrou a parroquia de Cerponzóns data do 30 de marzo de 1019, pero a súa historia é moito máis longa. Para recordar, a Asociación de Veciños presentará este xoves ás 9 da noite no Teatro Principal o documental de Pablo Cacheda. O libro será presentado o venres 28, tamén ás 9, no Centro Social de Cerponzóns. A entrada ás 2 citas é gratuíta.